Pois sí, bueno, conseguir un punto polo menos que, bueno, parecía que tiñamos bastante caminado cando conseguíamos o empate, pero bueno, sí que é verdade que na primeira parte, bueno, creo que non estivemos ben ni defendendo, ni sobre todo para interpretar ben o que había que facer para polo menos colocarnos en campo contrario. Logo tiñamos moita prisa en unha vez que saíamos chegar á portería. E, bueno, sí que é verdade que en dous, tres situacións que eles poden correr e saen con espacios, pues bueno, fanos dano. Bueno, na segunda parte creo que sí que cambiamos, bueno, non moitas cousas, pero sí as cousas que queríamos que podían facerlle daño a nos iban a beneficiarnos. Bueno, porque ao final a segunda parte a controlamos casi que por completo, bueno, salvo alguna situación de alguna pérdida, alguna situación que eles pues, tamén acertan, que evidentemente pues, é o normal. E, bueno, pues, ao final do partido, o de sempre. O peor é que falábamos agora no vestiario, que ao final non é que ao final é outro xogador outra vez, que, bueno, pues, ao final volve, bueno, non sei se penalti non, pero, bueno, entendo que sí, porque desde fora sí que parece, pero, bueno, en caso de que sea, é outro xogador que volve de novo, pues, bueno, non sei, se cometer un error ou imprudencia, era a única maneira que tiña de evitar que rematar, non sei, pero sempre ao final son erros, pois, bueno, graves de distintos xogadores, que é o peor de todo, que ao final son situacións que non podemos controlar, pero, bueno, creo que o que dicíamos, antes dimos preguntas, sabemos os nosos defectos, temos que intentar correxilos como sexa, porque, bueno, creo que na outra parte do campo o equipo está ben, incluso a partir do 3-2, bueno, volvemos a ter un par de chegadas e ocasións claras, entón, bueno, nada, o que dicíamos ao acabar o ano, pues, bueno, volver un pouco mesmo, pero, bueno, ao final o equipo creo que en línea xa fixe un partido, bueno, correcto, temos que seguir por ese camiño. De todos os xeitos, eu creo que sí que hai diferencias co outro partido. Hoxe vi máis virtudes do Guijuelo, quero dicir, o rival se cada vez estivo máis acertado que no anterior partido do Rayo, máis erros vosos, alén do penalti. O que si lle faltou ao Berga, se cada tamén por esa boa defensa do Guijuelo, foi mellor chegada, non? Si que vos faltou máis remate a sí, bueno, outros partidos. Sobre todo creo que na primeira parte, pero evidentemente por mérito do plantexamento deles, pero, bueno, creo que na segunda parte pues, estivemos chegando por fora todo o rato, finalizamos bastantes veces, sacamos corners, entón, bueno, ao final sí que é verdade que non tes a fluidez do outro día do Rayo, porque están eles con un menos, pero, bueno, creo que ao final o único que conseguiron foi acumular xente. Evidentemente, bueno, pues, con esa xente defenderon ben o área, era complicado para nos chegar, pero, bueno, creo que o control do partido, as chegadas, ata 3/4, as tivemos nós, e sí que é verdade que na primeira parte pues, que estivemos moi mal comparado co outro día, polo que te digo, non fomos capaces de ler onde tiñamos as vantaxes e onde tiñamos situacións para facerle daño a eles, que, bueno, creo que na segunda parte fixemos, e por eso, polo menos, controlamos o partido, ou dábase máis a sensación de que está pasando que nos queríamos que na primeira. Non conseguides enganchar con esa zona alta da clasificación? Crees que sería, non sei, estar aí nesa zona agora mesmo templada, morna da clasificación, que non conseguís agarrar arriba, o que lle falta mellor o equipo para ter un plus de motivación, sería no campo? Bueno, a ver, nesta categoría zona templada creo que non existe, porque xa estamos a 3 do play-out, agora a 4 do descenso, porque zona templada por o número ou pola posición que ocupas. E, bueno, evidentemente sí, creo que, sobre todo, xa non polo vernos máis arriba, senón pola sensación de que vamos gañando partidos, que sempre non damos conseguido nunca gañar 2 partidos seguidos. Custanos moito, pois eso, de ter esas 2-3 semanas de equipos que teñen rachas boas, porque é moi complicado co número de goles que encaixamos, pois ter esas rachas de 2, 3, xa non digo máis partidos gañados, porque, claro, ao final estás ao límite sempre, ou se para gañar teníamos que haber metido 4 goles, casi imposible, se fose un día como outro día, ou na temporada 2 3 veces. Entón, bueno, cando consigamos un pouco limitar as situacións que temos, porque creo que non é un problema de que moitas veces di, non, que atacas con moita xente e logo sufres porque atacas moita xente. Al final son situacións un pouco
bueno, halladas moitas veces que nas que nos crean ese perigo. Entón, bueno, creo que para conseguir eso, pois temos que intentar limitar esas situacións o máximo que poidamos. Evidentemente, igual, pois bueno, estamos indo demasiado a presionar a campo contrario, das situacións de duelo, de un contra un, de campo aberto, que non somos moi dominadores. Igual temos que ir un pouco, bueno, pois non ser tan atrevidos nesas situacións, pero non é un problema tampouco logo que perdamos balóns, contraataquen e nos poidan facer moitas ocasións por eso. Entón, bueno, nada, a pregunta túa, sí, evidentemente, pois temos que gañar un par de partidos e o gañar, pero bueno, xa non por estar arriba, sino por, ao final, definitivamente un pouco, dar un paso e escaparnos da baixo, que gañando dos, pois, é un paso moi importante, a verdade. A boa nova, Fernando Romero para a Radio Galega, é o debut de Thiago, que aportou minutos de calidade, supoño que iso busca, non? Jorge Cuesta ca súa fichaxe, aportar minutos de calidade no centro de campo, e hoxe, bueno, leva prácticamente poucos adestramentos e así o demostrou. Sí, a ver, non tiñamos dúbida de que outro xogador un pouco, pois, que nos va a dar máis do que tiñamos, e justo penalizounos no que éramos peores. Entón, bueno, sei o que me va a dar, o coñezo de que é un neno, entón, en eso, pois, sei que con balón en situacións de ofensivo, pois, é un xogador, pois, doutra categoría seguramente. Bueno, esperamos que nesas situacións que ven dunha categoría máis, que máis física, que máis, igual que o balón parado imponse un pouco máis, bueno, que nos pode aportar un pouco máis en eso. Si é verdade que non é o perfil, igual necesitamos tanto en eso, que non é unha crítica nin o fichaxe, nin a Thiago moito menos, pero bueno, que quero decir que ao final é máis do que temos, é máis da filosofía que temos. Entón, bueno, nese sentido, pues, estamos moi contentos con ele, sabemos o que nos pode dar e queremos que vai ser moito como se ve hoxe, verdade? Seguindo co mercado, aínda quedan moitos días, saíron 4 xogadores, de momento chegou un, supoño que Jorge Cuesta agarda outros movimentos, ou se algún movimento sospeitoso aquí polas Silvas tamén, non? Sí, ao final creo que incluso saíron 5 xa, bueno, chegou o Thiago, bueno, contamos con que 2, 3 máis teñen que veñir un pouco por mellorar a plantilla e, bueno, sobre todo por tamén facer número, cois entre lesións que tiñamos e demais quedamos un pouco curtos, pero bueno, contábamos con que este mercado iba a ser así. Tampouco pasa nada, que desexamos que ao final, cando pasa o tempo, pois teñamos esos 2, 3 xogadores que nos den un salto de calidade e que axuden un pouco, sobre todo, pois eso que falábamos antes, nos puntos débiles que temos, a mellorar os que temos, creo que bastante localizados. Falando unha baixa importante, perdes para o partido de Avilés a un xogador fundamental no medio do campo que é Uzal. Supoño que haberá tempo para traballar sobre o partido, pero como valoras? Bueno, pois xusto outro día preguntaban que era dos poucos xogadores que sempre foi titular. Evidentemente, pois, bueno, vai ser unha baixa importante para nós. Son encima, bueno, pois vamos un campo grande, que el, pois, as súas virtudes vense moito máis en campos grandes que en campos pequenos, pero bueno, ao final, pois, entre Thiago, Manu e Remeseiro, que creo que hoxe anduveron a moi bo nivel e contamos con recuperar a Ramos, pois tendrán que facer un pouco a función del, ao final creo que están capacitados de sobra para poder sustituílos. E, bueno, é verdad que o Uzal ten certas virtudes que os outros non ten, pero, bueno, eles tamén teñen certas virtudes que o Uzal non ten. Bueno, intentaremos complementar un pouco unha cosa con a outra para bueno, ao final poder sustituir o mellor posible esa baixa. Perfecto. Okay.